Saúdos, moi boas tardes. Remata a incerteza sobre o cambio de goberno en Lugo. O PP e a concelleira non adscrita comparecen nestes momentos tras rexistrar pola mañá a moción de censura contra o goberno do socialista Miguel Fernández. Se prospera, como se prevé, a popular Elena Candia converterase na nova alcaldesa da cidade. É unha decisión fundamentada en eivas importantes, que nos últimos tempos se viron moi agravadas pola debilidade e a fragilidade dun goberno que non conta coa maioría do pleno. Pero tamén foi perdendo ese apoio social. Junts aumenta a presión sobre Pedro Sánchez e pídelle que convoque eleccións. Os nacionalistas din que a legislatura está rematada, pero o presidente non o comparte. Defende que o goberno está centrado en facer fronte á crise e en apoiar os máis vulnerables. Quin argument democràtic li queda, senyor Sánchez, per no convocar eleccions? Este gobierno lo que va a hacer es reconocer derechos y que va a hacer a Cataluña y a España países mejores. Galicia busca abrir novas portas comerciais e turísticas. O presidente da Xunta inicia a súa primeira viaxe oficial á China, onde se reunirá con empresas líderes da automoción e das renovables, co obxectivo de atraer investimentos. A Lavacolla afronta as últimas horas de actividade antes do peche. Durante máis dun mes non haberá voos en Santiago para renovar o pavimento da pista. A partir de mañá, a Coruña asume boa parte do tráfico aéreo. Un home de 48 anos morreu atropelado en Pontevedra. O vehículo non se detivo e os investigadores creen que podería ser un camión. Agora a Garda Civil trata de aclarar se o condutor non se decatou do atropelo ou se fuxiu do lugar. As polémicas gárgolas do Hostal dos Reis Católicos van cambiar. Patrimonio busca unha alternativa máis estética xunto co arquitecto da rehabilitación. Tentarán protexer o emblemático edificio da chuvia, pero sen repetir as controversias destas semanas. Entramos e descubrimos a historia da sede coruñesa do Banco de España que cumpre 100 anos. Polo edificio da Rúa Durán Loriga seguen pasando case todos os billetes que empregamos en Galicia para ser reciclados por outros novos. E nos deportes o Celta xa está en Barcelona para enfrontarse esta noite ao líder. Giraldez quere recuperar as sensacións e a confianza dentro do equipo cun bo resultado contra o Barça. Esta tarde vai ser clásica na primavera con momentos de moito sol, pero con temperaturas de arredor dos 20 graus en toda Galicia. Libramos do bochorno que tivemos onte, tamén do po en suspensión que este martes deixaba o ceo bastante turbio. O Partido Popular presenta a moción de censura en Lugo contra o goberno bipartito do PSDG e BNG. A iniciativa suma 13 sinaturas, as dos 12 concelleiros populares e a da edil non adscrita. Os promotores explicaron as razóns da moción e o proxecto que propoñen pro ano que queda de legislatura. Demetrio. Si, de feito, agora mesmo ainda continúan esas explicacións. Apenas a 20 metros no hotel desta Casa do Concello de Lugo comparecen o presidente do Partido Popular en Lugo, Elena Candia, portavoz do Partido Popular, ya que fora concelleira do Partido Socialista e agora está no grupo non adscrito, que co seu apoio ao Partido Popular consigue darlle esa maioría absoluta para presentar esta moción de censura. O presidente do Partido Popular dixo que esta era unha moción estrictamente legal e que facía falta un liderazgo forte ante unha situación de desgoberno esperada. Foi a declaración de María Reigosa, a concelleira que estaba no grupo de non adscritos. Respondeu a esas insinuacións que se escoitaban nas últimas horas que facían referencia a unha praza creada polo equipo de goberno na Xunta de Galicia expresamente para ela. Dixo hoxe públicamente dos medios, apenas hai 5 minutos, que non se vai presentar a esa praza. E por último, Elena Candia, que agora continúa explicando esa folla de ruta, dixo que esta era unha moción de censura na que conseguiron eses 13 votos e agora hai que seguir o proceso para este ano que queda de legislatura cumplir todos eses contidos desa folla de ruta que está a presentar. Entón, votos a favor? E antes de que se presentase a moción de censura, Ana Pontón comparecía no Concello para amosar o seu apoio ao seu tenente de alcalde, Rubén Arroxo.
que o que hai detrás desta moción de censura non é un proxecto de cidade, o que hai detrás son pactos escuros, unha traición ao que votaron os veciños e veciñas de Lugo e o único interese que ten o PP que é facerse co poder polo poder. Acaba de rematar a comparecencia ante a prensa da líder do Partido Popular de Lugo. 27 anos despois, Elena Candia aspira a recuperar para o seu partido a alcaldía da cidade. Canda ela, a edil ex-socialista que apoia a moción. Nega que vai a recibir un posto de traballo a cambio do seu voto. A debilidade dun goberno non pode implicar a debilidade dun concello tan importante como é a capital da provincia, como é o noso concello, o Concello de Lugo. Un goberno á deriva non pode arrastrar a deriva a toda a veciñanza. E tamén quero darlle as gracias a María pola súa decisión valiente, honesta, en donde non hai nin compradores nin vendidos. Non me vou a presentar. Polo tanto, é evidente que o meu compromiso con este proxecto non responde a ningún interese persoal nin económico, senón únicamente a situación que vive Lugo. Pois así está o reparto de forzas no Concello de Lugo. O Partido Popular ten 12 concelleiros. Non goberna porque lle falta un para a maioría absoluta que está fixada nos 13. Gobernan 7 socialistas e 5 do Bloque Nacionalista Galego. Son 12. A chave, polo tanto, está na edil non adscrita que esta mañá asinou a moción de censura co Partido Popular. Junts presiona a Sánchez, pídelle que adiante as eleccións xerais. Os de Puigdemont consuman a súa ruptura co goberno e dan a legislatura por acabada. Case un mes levaba o presidente sen someterse ao control do Congreso, sen escoitar reproches da oposición. Imposen una regularització. Os de Junts non lles gusta a regularización de inmigrantes. Este gobierno lo que va a hacer es reconocer derechos y que va a hacer a Cataluña y a España países mejores. Pero nin con esa chiscadela contenta os de Puigdemont, que xa piden urnas. Quin argument democràtic li queda, senyor Sánchez, per no convocar eleccions? Moltes Sánchez gràcies. tamén tivo que aguantar o envite do PP. Es usted implacable recaudando. Ustedes se financian en B y quieren trabajadores en B. Feijóo criticando os fallos en infraestructuras. Lo único que empata con su corrupción, señor Sánchez, es su incompetencia. E Sánchez contraatacando co pacto do PP e Vox en Extremadura. ¿Es dar una patada a la Constitución? Violando, claro que sí, el principio de igualdad entre ciudadanos y ciudadanas. O ministro de Xustiza xa avisa. No les vamos a pasar ni media a los tribunales a pararlo. Gracias. Recorrerá o pacto di por discriminatorio e inhumano, contesta o PP. No hay nada más inhumano que intentar meter miedo. Os populares aseguran que non haberá recortes na cobertura social en Extremadura. Sin poder ser atendido en la sanidad extremadura. Así, cos aplausos dos deputados da Asemblea, pechábase a sesión de investidura de María Guardiola como presidenta de Extremadura. Foi no segundo intento, despois dese acordo entre o Partido Popular e Vox, un acordo que tamén está moi cercano en Aragón. Guardiola comeza a súa segunda legislatura á fronte da Junta extremeña. Se abre un tiempo nuevo, una etapa de ilusión en el que todos los que estamos en esta Cámara deberíamos mirarnos como compañeros de viaje. Un viaje que tiene como destino una Extremadura mejor, más justa, más próspera y más libre. Hagamos ese camino juntos. Muchas gracias. Hoxe viviuse un interrogatorio tenso entre o exxerente do Partido Socialista polos pagos en metálico a Ábalos e a Coldo. Mariano Moreno renegou das famosas chistorras ou lechugas, pero recoñece que Ábalos tiña capacidade para autorizar os seus propios gastos. Os pagos en metálico do PSOE a Ábalos e Coldo saíron a escena no Tribunal Supremo cun tenso interrogatorio que fora xerente na etapa de Ábalos. A abogada de Coldo presenta liquidacións que supostamente lle pasaba ao PSOE sen data nin concepto. Mariano Moreno negou que Coldo puidera autorizar eses gastos. ¿El señor García Izaguirre podía autorizar gastos? Que no. Segundo o ex-xerente, esa capacidade só a tiña Ábalos. Ábalos se autorizaba y autorizaba todos los gastos. Pero habitualmente o encargado de recoller os sobres si era Coldo. A él le entregaba los gastos del señor Ábalos
y una liquidación de gastos a nombre de Secretaría de Organización. Moreno asegura que algunha vez as facturas lle pareceron excesivas e tivo que pedir explicacións. ¿Pude preguntar por alguno? Pues sí. Pero renegou das famosas chistorras ou lechugas. Nunca pedimos ni billetes de 500 euros, ni billetes de 200 euros, ni billetes de 100 euros. O que fora xefe de gabinete da ministra de Facenda insiste en que Aldama nunca lle entreou cartos, pero sí recoñeceu que tratou con el o perdón de débedas tributarias, aínda que sen influir ao seu favor. E a Audiencia Nacional ordena que volvan á prisión 2 exdirixentes da ETA. O xuiz cree que a excarcelación que concedeu o goberno vasco é unha conversión encuberta cara a un terceiro grao e propón unha reforma legal que impida estas excarcelacións anticipadas. No Estreito de Hormuz complícase a situación e ao mesmo tempo seguen no aire as conversas de paz entre os Estados Unidos e Irán. A Garda Revolucionaria iraniana disparou contra 2 buques de carga e causou graves danos na ponte de Mando. Ao mesmo tempo, as autoridades informaron de que teñen retidos 2 buques no Estreito por operar sen permisos. Sobre as conversas de paz, din que non van negociar mentres os Estados Unidos manteñan o bloqueo do Estreito. E, entre tanto, a Comisión Europea pidelles aos países que compartan o queroseno para que os avións poidan voar se hai escaseza de combustible. Bruxelas renuncia finalmente a recomendar o teletraballo un día a semana, que era outra das medidas que precisamente estaba sobre a mesa, María. Si, iso é, esa proposta de teletraballo obrigatorio un día a semana figuraba nos borradores iniciais do plan, pero caeu polas súas dúbidas legais e a falta de consenso. Agora a Comisión Europea aposta por medidas máis inmediatas, como dis, compartir combustible se fose necesario entre os estados para garantir os voos, baixar os impostos sobre a electricidade e reforzar as axudas a quenes máis o precisen e proíbe cortar a luz aos fogares máis vulnerables. Bruxelas insiste ademais en acelerar as renovables, tamén a electrificación e, ademais, o aforro enerxético. Todas elas medidas temporais e inmediatas para sobrelevar esta crise enerxética que ata o de agora xa lle custou a Europa 24.000 millóns de euros. Por certo, que a Unión Europea reforza o control sobre as mascotas cunha nova normativa que entra en vigor hoxe. Vai ser necesario levar o pasaporte europeo para cruzar a fronteira con animais de compañía. Obtense a través dun veterinario autorizado. A medida quere garantir o seguimento, a identificación e a seguridade sanitaria. Santiago pecha hoxe durante 35 días para deixar de operar voos ata finais de maio e que se poidan realizar así obras na pista. Estaban anunciadas, pero agora queda por saber cales son os efectos exactos desta paralización, Mónica. Sí, así é, son obras de pavimentación, de sinalización e de drenaxe que van permitir alongar a vida útil deste aeroporto e tamén mellorar a súa operativa de cara ao futuro. Obras que, como é lóxico, xeran certa incomodidade entre os usuarios habituais e tamén certa preocupación na cidade polo posible impacto económico que poidan ter. Como comentabas, este aeroporto, Rosalía de Castro, de Santiago, quedará pechado mañá, reabrirá o día 28 de maio e fará ademais estrear unha conexión directa con Nova York por primeira vez en Galicia. Quedan unhas horas para o peche das pistas e Santiago opera os últimos voos de saída e chegada ata finais de maio. Ademais de pavimentación, mellorarase a drenaxe e a iluminación nos traballos que durarán 5 semanas e que suporán o cesamento case total da actividade na terminal. Pois alegrámonos moito de marchar hoxe, porque quen había imaginar que isto podería pechar, di este turista dos Estados Unidos. Aínda que a obra estaba anunciada desde había meses, algúns usuarios habituais lamentan a incomodidade. Pues yo fatal, porque tengo que viajar a Galicia bastante a menudo. Había terminado ya Ryanair, que era un vuelo que teníamos bastante barato. Entonces, a partir de ahí, las compañías ya subieron los precios de los vuelos. O 70% do tráfico da Lavacolla vai no absorber Alvedro e haberá buses Lanzadeira.
Será un poco más complicado, pero bueno, la gente que quiera venir a hacer el camino va a venir igualmente. O sea. Que sí que afectará a la gente que lo haga posteriormente a nosotros. Repercusión tamén no eido laboral, quioscos, cafeterías, empresas de alugueiro de coches e van a ERTE uns 400 traballadores de subcontratas de AENA. A quenes prestan aquí servicios suspéndelles os contratos e os pagos. Traballadores que van a perder 500, 600, 700 euros por un peche que é axeno ao que é a nosa función. Rexeitan que o cualifiquen como forza maior o que os fai quedar cun 70% do salario. O transporte ferroviario volve dar problemas no eixo atlántico. Unha avaría obrigou a suspender o primeiro tren da mañá en Vigo, Xoán. Si unha incidencia técnica da que Renfe non quixo dar máis información que afectou o convoi que debía saír desta estación de Urzaiz ás 6:58 da mañá con destino Santiago e A Coruña. Os pasaxeiros tiveron que ser recolocados nos seguintes trens. A operadora asegura que todos puideron viaxar no seguinte convoi que partiu a 7:20, co cal non foi unha demora excesiva. Esta pequena avaría non vai afectar o resto das frecuencias programadas para esta xornada, segundo asegura a compañía ferroviaria. Galicia quere abrir novas portas na China. Alfonso Rueda inicia mañá a súa primeira viaxe oficial ao país asiático con encontros con empresas líderes da automoción e das renovables para animalos a investir na nosa comunidade. A axenda de 3 días na China de Alfonso Rueda arranca este xoves. Na primeira xornada visitará as instalacións e reunirase co presidente da empresa líder da automoción chinesa, SAIC Motor, propietaria agora da histórica marca británica MG. Nunhas horas comenzamos unha viaxe intensa, pero agardo que sexa moi fructífera. É un país pusante, un país que está medrando en moitísimos aspectos e interesa moito estar aquí. Cando o presidente viaxa a conselleira de Economía que nas últimas horas xa se reuniu cun dos maiores grupos industriais e financeiros do país, CITIC, que ten base en Galicia en Fensa-Porriño. Alfonso Rueda manterá encontros tamén con representantes de Goldwind, un dos principais provedores mundiais de turbinas para enerxía eólica. Vamos a intentar buscar puntos de encontro. En donde? Pois donde máis nos interesa neste momento, que é no sector industrial, principalmente na automoción, non solo, pero especialmente na automoción. Por iso faremos valer que somos un lugar seguro para investir en automoción e que temos moitísimas vantaxes que ofrecer a quen realmente aposte por nós. A axenda inclúe contactos con operadores turísticos para presentarlles Galicia e o Xacobeo 27 como destino. A venda de marcas brancas nos supermercados medrou no último ano en España máis que en ningún outro país europeo. Esas marcas que ofrecen prezos máis baixos representan case a metade do carro da nosa compra, un 45%. O noso é o cuarto país europeo onde máis se consumen esas marcas. Está 5 puntos por riba da media. O principal motivo, os prezos. A inflación e a necesidade de aforro convertérona na opción preferida. Eu estou comprando bastante marca blanca porque é moito máis barato. A min gusta-me máis ou menos, gusta-me igual, non noto moita diferencia. Non te ponen pega ninguna, o sea, non escapo dela. En España, a marca branca acapara xa o 45% da cota de mercado e sitúase 5 puntos por riba da media europea. Puidemos vela por primeira vez a finais dos anos 70 e dende entón foi gañando a confianza dos consumidores. Xa me acostumbrei e me gusta. Somos a que máis consumimos. Eu, de feito, consumo moitas marcas brancas e, aparte de que o prezo é moitísimo mellor, o sabor e a calidad tamén a veces soen ser moito mellores. Hai consenso no prezo, na calidade aínda non tanto. No, porque, bueno, penso que había que consumir cousas de calidad e penso que a marca blanca pois, non é un consumo adecuado. Dentro do abano de produtos, cada quen ten os seus brancos preferidos. Eu onde máis compro é en yogur 6. Quizáis máis alimentación e igual algúns produtos de limpeza tamén. A estimación é que a marca branca seguirá medrando e non só por ser máis competitiva en prezo. Estáse convertendo en proposta de valor diferenciada con surtidos premium, orgánicos, libres de químicos e mesmo con produto local. O poder adquisitivo dos traballadores reduciuse o ano pasado en España polo aumento dos impostos. Os salarios creceron o 1,2%. A carga fiscal aumentou máis. Deste xeito, España está entre os países da Organización para a Cooperación e o Desenvolvemento Económico, onde a presión fiscal subiu máis que os salarios.
Traballadores do Ministerio de Defensa concentrábanse ás portas do Arsenal Militar de Ferrol exixindo unha equiparación salarial cos seus compañeiros militares. Piden unha suba mensual de 300 euros. E no Porto de Vigo descargan estes días barcos de Portugal e é que a lonxa viguesa é a primeira de Europa en peixe fresco. A diferenza está no valor, mentres que outros portos europeos destacan en volume, o Porto de Vigo lidera polo prezo do peixe. Estamos a falar dunha media de 4,20 euros kilo, é dicir, máis de 180 millóns de euros de facturación. Non é o único motivo de que cada vez máis barcos portugueses escollan o Porto Vigués como centro operativo. Vigo tamén ofrece vantaxas como base logística. La logística, la capacidad de distribución y la fuerte inversiones que estamos haciendo en infraestructuras. Lonxe de ser algo puntual, a presenza da frota portuguesa no Berbés repítese con frecuencia. Aquí atopan un enclave estratégico apoiado por infraestructuras, servizos e unha rede comercial internacional. Temos unha rede logística de transporte específico de pescado moi desarrollada. Na súa maioría, os barcos lusos que elixen Vigo como centro operativo dedícanse ao peixe espada, unha das especies máis cotizadas do mercado. Aí as teñen son as gárgolas do Hostal dos Reis Católicos das que tanto se está a falar estes días. Dende que retiraron os andamios, locen así con tubos incrustados na pedra. É a solución técnica para afastar a auga da fachada, pero non convence prácticamente a ninguén. E por iso se vai buscar unha solución máis estética. Esta semana vaise reunir Cultura co arquitecto encargado das obras. Será esta mesma semana cando se reúnan os técnicos de patrimonio co equipo responsable do plan director do Parador coa idea de atopar unha alternativa ás polémicas lanzas. É claro e rotundo de que hai un rechazo máis que xustificado á solución técnica adoptada e como o propio informe recollía, hai que analizar pormenorizadamente cales son as solucións que se van a adoptar. No século no que estamos hai que buscar alternativas estéticas e técnicas para unha solución dunhas pezas que son históricas, emblemáticas e que xa que as temos que protexelas. Entre esas solucións estaría, por exemplo, unha canalización oculta para evacuar a auga. Hoxe non podemos aprecialo porque non está chovendo, pero se o fixera poderíamos ver onde está o problema, onde radica o problema coas gárgolas do Hostal dos Reis Católicos. E é que a auga que verten cae directamente sobre os balcóns, uns balcóns que son barrocos, é dicir, 2 séculos posteriores ao propio edificio que ten máis de 500 anos de historia. Entendemos que este tipo de cousas teñen que tamén ser sometidas á opinión cidadán, que non fai falta ser técnico para ter bo gusto e sentido común. Un traballador de 48 anos morreu atropelado en Pontevedra. De momento non se sabe se foi alcanzado por un camión que non parou porque non se deu de conta ou simplemente porque non o quixo socorrer. Iria. Si o home apareceu morto ás 8 da mañá nesta rotonda do Bao, pero se sospeita que chegou ata aquí despois de ser atropelado a uns 300 metros, xusto onde apareceu o seu coche. Os axentes da Garda Civil investigan para esclarecer os feitos, pero todo apunta a que o home foi alcanzado por un camión que non parou tralo accidente, ben porque non se percatou do impacto ou ben porque decidiu darse a fuga. A vítima tiña 48 anos e traballaba nunhas obras neste polígono pontevedrés. Demasiada frecuencia. O descoido no que tamén pode incorrer un peón que cruza por onde non debe é humano, pero fuxir sen prestar axuda non debería nin pasar pola cabeza de ninguén. Foi o que fixo un sobriño de Manuel Charlín en novembro de 2020, cando acabou coa vida dunha muller tras arremetela co seu coche en Vilanova de Arousa. Ese mesmo día, un veciño de Lalín de 49 anos deixaba tirado un ciclista de 44 tras leválo por diante co seu vehículo en Agolada. En agosto de 2021, unha muller foi embestida fatalmente por un camión que non se detivo en plena AP9 á altura de Ordes. Ese mesmo mes, en Xinzo, a vítima foi un camioneiro de 46 anos que cruzaba a pé pola noite a Estrada Nacional 525. O responsable do atropelo de 49 deu positivo na proba de alcolemia. O día de Aninovo de 2024, nunha estrada local do Concello do Pino, un home de 67 anos morreu atropelado por un mozo de 19 que o coñecía.
tamén bebera nas horas previas. 2 meses despois, un home de 43 anos perdía a vida en plena Pontenova da cidade de Ourense. Foi atropelado ata por 2 vehículos, pero só se detivo o segundo. O día de Nadal de 2024, un veciño de Redondela de 33 anos morreu en Vigo cando transitaba por unha zona da AP9, lóxicamente vetada aos peóns. O condutor que o atropelou arrastrouno durante moitos metros. E en outubro do pasado ano, o falecido en Cee foi outro varón de 56 anos que cruzaba por un paso de peóns situado na vía que conduce a Corcubión, onde residía. Tamén está aberta a investigación do atropelo que deixou ferido grave o ciclista e bombeiro de Ponteareas, Samuel González. Unha das hipóteses coa que traballa a Garda Civil é que o accidente se producise por un pique entre 2 vehículos, Mar. Si Samuel continúa aquí no Hospital Álvaro Cunqueiro ingresado dende o domingo nun coma inducido por mor das lesións que lle produciu o accidente, pero a boa noticia é que dentro da gravidade a súa evolución é favorable. A Garda Civil traballa nunha investigación aberta con varias hipótesis, entre elas que o accidente se producira polo pique entre 2 coches circulando a gran velocidade. Lembramos que Samuel González adestraba na súa bicicleta, foi arrolado por un coche na Nacional 120, pouco despois o vehículo comezou a arder. O condutor triplicou a taxa de alcolemia na primeira proba, pero negouse a realizar a segunda. Está sendo investigado por 4 delitos. Con este atropelo ponse de manifesto unha vez máis que os ciclistas son a parte débil na estrada. Aclarámoslles dúbidas sobre cando e como adiantar os corredores. É básica a norma do 1,50 m. Camión turismo e os ciclistas en apenas distancia é a temeridade máis repetida e tamén a que os fai máis vulnerables. De entrada xa te desconcentra un pouco esa fijación que vas atento á estrada e se un coche te pasa a ras a unha velocidade pois superior, por exemplo, a 30 km/h, vas notar unha vibración que non tes por que sufrir. A norma é sinxela e clara. Da distancia de 1,5 m, podendo invadir o carril contrario, inda que este prohibido adelantamento, sempre cando non haxa curvas nin nada que impida a visibilidade de cara a seguridade a todos os demais. Unha distancia curta que non se respeta, fartos de sufrilo quixeron representalo con este espantamoscas, neste caso como espantacoches. Poñamos na bicicleta e ese matamoscas nalgún caso ten partido pola metade, tirado o ciclista do seu propio vehículo e a estrada, e incluso houve un alumno que faleceu. Pero ollo, porque distancia de seguridade sí, pero adiantando cando se pode, porque ir chupando roda tamén os pon en perigo. E moitas veces crean un atasco brutal, con 40 coches encabronados detrás, e logo é peor, porque logo empezan a adiantar todos un detrás de outro, e sí que é igual de perigoso. Tiran de cámara como posible proba en caso de accidente, pero tamén para concienciar, porque hai situacións que son de ver para creer. Vaya susto levaron nesta casa do Concello de Lalín. Un coche que estaba aparcado ao carón comezou a arder. En cuestión de minutos as lapas calcinaron o vehículo. Tamén quedou afectada a parede da casa. Por sorte, non houbo danos materiais. O mal estado da autovía das Rías Baixas en Ourense segue sendo un creba-cabezas pros condutores. As obras para repoñelo firme empezaron, pero van con atraso. O treito de baixada das Estivadas cara a Monterrey é dos peores. Un carril está cortado porque resulta intransitable. Debería denunciar la gente porque es que los coches se estropean. Yo he visto uno que ha tenido que ir directamente en la grúa al taller. A maioría deles vimos solamente por un carril, o sea que a outra parte está toda comunicada. O único que se ven son conos onde están nos peores sitios e nada máis. Fochancas, fendas e desniveis que poñen en risco a seguridade dos condutores. Pillé dos baches e casi me caigo, Lo pasé mal, me asusté, ahora voy muy pendiente de la carretera. Y además que no lo ves venir, o sea que no hay una señalización que te digan. Yo de hecho ayer estuve a punto creía que había pegado un llantazo y que me había cargado una rueda. As zonas máis problemáticas están entre Cualedro e a Agudiña, onde xa se están executando obras de emerxencia tras as chuvias deste inverno, que abranguen tamén outras vías de titularidade estatal. Foi un dano moi específico destas borrascas continuadas que ademais impedían accións e traballo de as brigadas de conservación e mantenimento. Tamén está en licitación a renovación integral duns 40 km na autovía das Rías Baixas.
Outras obras, estas nunha rúa de Ourense, parecen as de nunca acabar. A empresa que as estaba facendo abandonou unas hai mes e medio. Para retomalas, fai falta un novo proxecto e unha licitación. Alberto. Queixas de veciños e comerciantes deste barrio ourensán do Couto que se acentuaron nas últimas semanas. As beirarrúas están intransitables e xa provocaron a caída de varios peóns. O tráfico, aínda que restringido e caótico. Os comerciantes desta zona do Couto aseguran que dende que hai un ano que empezaron as obras o provocaron a caída de clientes de forma enorme. A empresa que se estaba executando abandonou unas hai un mes. A que a retoma deberá afrontar uns trámites previos que volverá a retrasar o final das mermas, que se prolongan eternamente nesta avenida de Portugal no barrio ourensán do Couto. Os traballos no monte volven deixar unha desgraza. Un operador forestal de 28 anos morreu en Covelo a caerlle enriba unha árbore. Andrea. Sí, efectivamente, foi hoxe contra as 10 da mañá nesta parroquia da Lamosa en Covelo cando este operador que comenta se atopaba traballando, cortando leña nunha finca de eucaliptos. Por razóns que aínda se descoñecen e que se están investigando, unha destas árbores precipitouse sobre el e provocoulle a morte inmediata. Unha vez no lugar dos feitos, os equipos de emerxencias tiveron que escarcerar o seu corpo, pero só puideron xa confirmar o seu falecemento. 22 anos de cadea pide a Fiscalía pro home que está acusado de prenderlle lume a súa exparella en Vigo. A agresión producíase o ano pasado cando a vítima decidiu acabar coa relación que tiña co acusado. O home comezou unha campaña de acoso que acabou cando a asaltou diante da súa casa, arregou con gasolina e lle prendeu lume. Na última xornada do xuízo da primitiva millonaria, o loteiro acolleuse o seu dereito á última palabra. Dixo que el ten a conciencia tranquila. Como seguramente mis padres me estarán viendo desde donde estén, pues seguramente me dirían, estate tranquilo, Manolo, se han equivocado de persona. Esa persona tan vil e maliciosa non pode ser tú. Agora o caso queda visto para a sentenza. As defensas insisten na inocencia dos acusados. A defensa de Manuel Reija asegura que non quedou acreditado que o loteiro de San Agustín actuou de xeito ilícito. A las 2 horas dice, me lo he encontrado. En ese mismo momento, señorías, y estamos hablando de un lotero, no estamos hablando de un cualquiera, renuncia a la posibilidad de ser propietario legítimo del boleto. O abogado do delegado provincial de loterías acusado de branqueo de capitais manifestou que o premio, 4,7 millóns de euros, permaneceu inmovilizado baixo custodia institucional. Y desde ese momento el boleto ha quedado fuera de cualquier ámbito de disposición o de dominio de don Miguel. Porén, a Fiscalía non ten dúbidas. Tuvo un acto de avaricia tal que lo llevó a mantener la frialdad más malévola de continuar atendiendo a la víctima sin informarle del premio obtenido y sin devolverle el boleto y el resguardo. Os investigados enfróntanse a 6 anos de cadea. Un accidente laboral mortal en Benidorm deixa 2 vítimas. Son 2 operarios que estaban retirando a instalación dun edificio de 18 pisos cando unha das estruturas verticais cedeu e caeron ao baleiro. Un terceiro traballador quedou colgado á altura do piso 11. El puido poñerse a salvo cando os veciños lle axudaron. Unha meninxite bacteriana, esa é a posible causa da morte dunha pequena de 5 anos en Málaga. Estaba correctamente vacinada de meninxite, de todas menos da B, que se administra nunha vacina diferente e que, pola súa idade, aínda non lle correspondía. As autoridades sanitarias realizaron xa as probas en todo o círculo familiar e escolar da cativa para previr posibles contaxios. Sabémolo todos, a mellor defensa é sempre a vacinación. En Galicia presumimos de líderes, temos un calendario completo e somos, ademais de vacinarnos cando toca, moi disciplinados. É unha infección pouco frecuente, pero polas súas consecuencias, a meninxite bacteriana é quizáis a máis grave. Falece 1 de cada 10 que sofre esta infección e ademais con unhas consecuencias moi graves aínda para os que son capaces de sobrevivir a ela.
Ataca especialmente a bebés e adolescentes e a eles diríxese o maior esforzo vacinal. Unha dosis sopra. Nese apartado, Galicia foi líder e pioneira. Os primeiros en vacinar frente ao pneumococo de forma sistemática nos nosos lactantes, despois frente ao meningococo B, despois frente ao meningococo ACWY, dende fai tempo. Galicia ten o calendario vacinal frente á meningite máis completo do mundo. E xa está anunciada unha nova dose tamén pioneira, un reforzo contra o meningococo B que se poñerá aos 12 anos. Lo veo bien, todo lo que sea mejorar salud y que los niños estén protegidos. Y... Bueno, me parece estupendo todo lo que sea preventivo. Temos un calendario de vacinación completo. Los 2, 4 y 12 meses le toca. Lo que me diga la pediatra y... E ademais somos de cumprilo. Temos as coberturas vacinais máis altas de todo o territorio nacional e tamén do mundo. E esa é a mellor estrategia contra a meningite. Temos unha noticia de última hora. Acabamos de saber que a Garda Civil xa identificou o autor do atropelo mortal dese home de 48 anos do que lles falábamos neste telexornal Mediodía. Agora queda por aclarar se non parou porque non se decatou do atropelo ou se non parou porque decidiu fuxir. E unha fuga de gas foi a causa da explosión no piso dun edificio en obras en Eivisa. O estoupido deixou 4 feridos graves, 2 están evacuados na unidade de queimados do Hospital da Fe de Valencia. A explosión de aparellos eléctricos é moito máis frecuente do que pensamos. Onde hai máis risco? Pois cos aparellos que levan unha batería. Os móviles, por exemplo, os ordenadores ou os patinetes. Cargaban o patinete no salón da casa cando eles puideron reaccionar, non como esta muller da Coruña, a que a explosión a sorprendeu durante a noite. E encendió el patinete, explotó. Aquí o que explota é o móvil mentres carga. Todos coñecemos algún caso. Se le prendió el piso y entonces nos dijeron los bomberos que había sido porque seguramente habían dejado en lo alto del brazo del sillón, habían dejado una maquinita cargando. O maior perigo está nos aparellos que levan batería de litio. Para evitar sustos, mellor atender os avisos. Síntomas como cuando estás al 80% de la batería, de repente te baja al 20% y se te apaga el móvil. Recalentamiento a la hora de cargar el móvil o simplemente que la batería se hincha y la pantalla se separa del chasis. Na rúa, moitos recoñecen que xa toman precaucións. Siempre que lo tengo a la vista, pero no lo pongo a cargar y me olvido. Normalmente teño para que se cargue solo 85% para que non se vicie. Das explosións tampouco libran outros electrodomésticos. Vexan como quedou esta lavadora industrial. A recomendación aquí é non sobrecargar os enchufes, de vez en cando revisar os cables e os sistemas de ventilación e, tras usar, desenchufar. O xuíz escoitou hoxe a versión do dono dunha axencia de viaxes que deixou sen cartos e sen vacacións os seus clientes. Escoltado pola policía e entre os apupos dos afectados, así saía do xulgado acusado de estafar a decenas de clientes por cobrarlles vacacións que nunca puideron disfrutar. ¡Tápate, parvo! Me parece vergonzoso. En este momento en la asociación somos 70 personas y el importe son 170.000 euros. Con intención de cobrar o viaxe e as sabiendas de que non pode facelo. Esa é unha estafa declarada. O sea, incluso chamei ao hotel e me dixeron que sí, que a reserva estaba feito, pero que non estaba sin pagar. Entonces, ao darlle o nombre da xencia que era, dixeron, oi, ese xa temos na lista de que non fai reservas. O caso saltou en agosto do ano pasado, cando os clientes recibiron mensaxes a través de WhatsApp en que o acusado se declaraba insolvente. A partir de aí, todo foron excusas cando os afectados lle pedían explicacións. El primer WhatsApp es cuando él da el cierre a la empresa, que fue el 6 de agosto. Ahí envió un WhatsApp en el que nos decía que la empresa que fue a quiebra y que nos quedábamos sin el dinero y sin el viaje, que iba a intentar subsanar en 6 meses, cosa que non foi así. El non ten un duro, que é insolvente, que o de todo o capital que ten que non ten o nombre del, entonces non sabemos xa de que maneira movernos. A plataforma apunta que o número de persoas estafadas pode ser maior, xa que hai afectados que por agora non se integraron no colectivo.
Recordo vir a Guardia Civil escoltando os cartos cando viñan en palés pa aquí, porque eu vivía aí enfrente. Si, entraban por ali detrás, viñan palés enormes. Ese é o recordo que garda un coruñés da sede do Banco de España. Cumpre 100 anos e é toda unha institución en Galicia. Hoxe mostrámoslles o seu interior. Abriu as súas portas no 1926 cando a Coruña era centro financeiro de Galicia arredor do Porto. Hoxe segue sendo un gran descoñecido para moitos galegos. Non lo sabía, no. Nestas oficinas podemos adquirir débeda pública, facer consultas ou reclamacións sobre produtos bancarios e mesmo cambiar moeda. O billetes deteriorados que la gente tiene en casa y están estropeados, entonces no tiene dudas de si, no se lo van a admitir en ningún sitio, entonces viene al Banco de España para cambiarlos. Tiene la maquinita esta que da los cambios y pues resulta que se enganchó un poquito y me lo partió entero y me hizo un agujero y toda la historia y pues tuve que venir a cambiarlo. Prácticamente todos los billetes que empregamos en Galicia pasan por estas oficinas. Aquí reciclanse e volven a circulación totalmente renovados. Un cambio de moeda tamén o que corresponden estas imaxes de hai 5 anos. Daquela formáranse longas ringleiras ás portas do banco para cambiar as últimas pesetas. Quienes venían con sacos enteros de pesetas y fueron unos días un poco, sí, fuera de lo común. Cambiábamos as pesetas polos euros e todos esos. Sí, eso. Eu incluso teño vido a cambiar aí algo de diñeiro. Hoxe xa non é posible cambiar as pesetas, pero o Banco de España segue sendo unha institución ao servizo dos cidadáns. Faino dende a sede central de Madrid, o emblemático edificio de Cibeles e a través das 15 sucursais repartidas polo territorio. A nosa, a de Galicia, está de aniversario. Sí, señor, así é, 100 anos. Tamén tal día como hoxe, pero hai 26 anos, producíase un episodio clave do longo e célebre caso do neno balseiro cubano. Seguro que recordan este momento. A través dun enorme dispositivo policial, o Servizo de Inmigración dos Estados Unidos saca a Elian da casa dos seus familiares en Miami para reunirse co seu pai. Meses antes, tras unha intensa disputa co réxime cubano, a administración do presidente Clinton acordara que o neno tiña que ser devolto a Cuba. Elian e a súa nai fuxiran da illa no ano anterior nunha embarcación que acabou afundindo. A nai morreu e o neno foi rescatado e entregado a un tío avó en Miami. Falamos nada, uns segundos do tempo, tarde con nubes altas, pero tamén momentos con moito sol. Xa nos olvidamos da calixe que condicionou onte a situación, vento frouxiño, tamén son ben distintas as temperaturas. Hoxe notase como refrescou de forma evidente o panorama e temos os clásicos 20 graus primaverais case que en calquera punto de Galicia. Como sempre, despois de Sevilla Información Deportiva, contámolo todo. Visitamos esta feira de FP Innova. Centros de toda Galicia están nela expoñendo iniciativas de innovación e de emprendemento, talleres sobre creación de videoxogos ou impresión 3D. Tamén hai exposicións de robótica, todo para ver modelos, por exemplo, humanoides ou un simulador de voo. E os reis presiden o tradicional xantar con ocasión da cerimonia de entrega do Premio Cervantes 2025 que rende homenaxe ao galardoado nesta edición, o escritor mexicano Gonzalo Celorio. La literatura es, en definitiva, una gran escuela de libertad. Y la libertad, como ya lo decía Don Quijote, es uno de los dones más preciosos que a los hombres dieron los cielos. Rematamos con imaxes dun animal moi difícil de ver tanto polo hábitat onde vive como pola escaseza de individuos. É o leopardo das neves, un felino que vive nas montañas de Asia Central en altitudes de ata 6.000 metros. Velo así é unha sorte porque apenas quedan 700 exemplares no planeta. Igual de furtivos que o leopardo, nos marchamos. Ata mañá.